Eh, buenos días a todos. Ante todo, daos las, la bienvenida a los medios porque creo que es importante vuestra ayuda para poder dar difusión a este evento. Estamos reunidos aquí para promocionar y exponeros y enseñaros con este pequeña entrantes de las tapas del Conde que van a empezar mañana. Es nuestra segunda edición. Eh, decir que... Mm, El evento va a estar eh, los días 14, 15 y 16 de agosto. Tenemos un total de 16 establecimientos y eh, el, lo bonito de este año es de que, y del éxito que tuvo el primer año, hemos ampliado en tres locales más y en un día más para celebrar este evento. Este año eh, tiene eh, de novedad que va a ser con concurso. Eh, tenemos eh, que los, disti los distintos locales que participan van a tener las urnas y van a tener eh, los folletos de votación. Se compone por cuatro sellos y vamos a dar como premios eh, un jamón eh, ibérico, una paleta y seis botellas eh, de vino. Eh, espero que todos disfrutéis de este evento, ante todo que vengáis a degustar. Esta variedad de etapas. Expresar mi satisfacción por este, este, esta iniciativa del ayuntamiento que, que, hay, que parece que va cuajando poco a poco. Ya se han apuntado más que el año pasado y que yo ya se lo dije el año pasado al alcalde y a la concejala que me parecía una magnífica iniciativa para promocionar la hostelería del, del Valle Miñor y sobre todo del, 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 de Gondomar. Y, y, y cuando me pidieron que lo apoyáramos con, con algo tan conocido aquí como el, el nombre Conde de Ondomar, pues yo lo hice encantado y lo seguiré apoyando mientras, mientras pueda. Me parece una iniciativa muy loable y, y, que, y que está demostrando que tiene éxito porque se van apuntando poco a poco más establecimientos, cosa que me alegra mucho. Y nada más eh, agradecerles al, al, al ayuntamiento la oportunidad que me ha dado de, de poder colaborar en este en este evento y en esta oportunidad de, de eh, digamos eh, que la hostelería de la zona o del, ayuntamiento, del de, de los establecimientos del Ayuntamiento de Gondomar pues se potencie cada vez más que es lo que todos buscamos en esta segunda edición de las tapas del Conde como decían aquí Paula y el señor Conde de Gondomar don Gonzalo eh, conseguimos, vamos a ser 16 participantes, es decir, creo que tres más que el año pasado. Participan, como siempre, locales del centro de Gondomar y eh, en esta ocasión también tenemos un compañero de Vincios, el Río Frío, y dos de Mañufe, como el año pasado también. Las tapas van a ser, como, como siempre, a dos euros y la mayoría de los participantes en este concurso van a hacer dos tapas, una dulce y otra salada. Advertir que el nivel parece muy alto este año y que hay tapas que a priori, a priori parecen exquisitas. Agradecemos el esfuerzo de todos los compañeros, de todos los bares de Gondomar, por poder ofrecer un cartel de esta calidad. De verdad que se presume que va a tener un éxito muy bueno. O sea, seguro que las tapas van a estar buenísimas. A continuación, voy a pasar a leeros tanto a los participantes como a las tapas. Eh, l, bueno, ya las fechas ya las sabéis, es del 14 al 17 de agosto. Y bueno, los participantes van a ser los siguientes. Asador Río Frío, en Vincios, y nos va a ofrecer Cordeiro Estofao, Bar Couso, en Gondomar a líneas de polo ou a ajillo, y también va a hacer pastel de cabracho. Bocatería Lalos, que nos va a ofrecer espeto de langostinos con bacon y fajita mexicana. La bocatería de antar, con polvo, con gambas, polo caseiro a laranxa con noces. É a segunda etapa que ofrece. A cafetería Alameda vai a ofrecer dúas, eh, dúas cazolas. Eh, cazola de calabacín con atún e cazola de anguriñas con fabas. Cafetería Cristaleiro nos vai a ofrecer ventresca mariñeira e melocotóns recheos. A cafetería Cake vai por marruchos con crema de polo e champiñóns e tamén vai ofrecer tartaleta de limón. A cafetería Rañolas e, participa con mini hamburguesa con queixo de tetilla. A cervecería Ágora, roliños de carne ao porto e tamén ofrece filloa de mazán a caramelada. A cervecería Bugus, choquiños a prancha e minipizza Fan Music. Cervecería Novo Conxuro eh, nos vai a por cojonudo e lechona. A saber, a ver, tenemos que ir a probar o que Restaurante Pazo da Escola en Mañufe ofrece queixada de terneira con salsa de viño do Porto e crocanti de cebola sobre tosta de cereal. Tamén promete. Eh, Tamén ten eh, como tapa budín de pan con pesego e salsa inglesa e tofe. O restaurante Vitrola, que foi o por certo, un dos gañadores do ano pasado, eh, ofrece este ano ravioli de grelos e arzúa ulloa. Eh, de segundo, o tapa dulce batido de chocolate. A tapería rural ardora, que está en Mañufe, Gondomar, e ofrece capricho de mar con froitas, a tapería seisos, lombo de porco ibérico recheo, eh, como tapa dulce, brownie con froitas. E por último, a xamonería Catro Camiños e vai facer un pincho mariñeiro. Agradeceros a todos eh, que viñerades aquí, os participantes, a, o, a, o concello, o señor alcalde, o señor conde, e a todos os que vos que a desunir no futuro, eh, vamos a estar encantados de poder ofrecer o ano que ven, se si cabe, un cartel máis grande e máis con, eh, con máis compañeiros. Gracias a todos. O ano pasado, bueno, esto comenzamos o ano pasado, vou, vou fazer aquí catro reflexións que me gustan a mí. Empezamos o ano pasado a Concellería de, de Turismo e Comercio, pois, pues, <laughs> bueno, un pouco como están facendo os, os concellos limítrofes e outros por aí, pois, bueno, o feito de potenciar que a xente se chegue a condomar e disfrute un pouco da nosa vila, da nosas parroquias, en este caso, un concreto Vincios e Mañufe, que son os outros sitios que participan, parroquias que participan, pois, bueno, seguindo o exemplo de outros sitios que parece que funciona, pois se fixo aquí. E, por unha banda, bueno, pois era o primeiro ano, non se sabía moi ben, máis que facer así tapas como moi elaboradas, se fixeron tapas que tamén teñen moi, moita elaboración, pero, bueno, tapas máis normais, a final, curiosamente, tapas que de todo de sempre pois resultaron como moi gañadoras ou gañadoras. Pero claro, para facer o concurso, pois o ano pasado a concelleira pois nos puso tanto o actual conde de Gondomar, Gonzalo Fernández de Córdoba, como a min, pois a labor de ir catando, probando todas as tapas. A verdade é que é unha labor moi agradable, moi bonita, pero chega un momento que se falla un pouco casi cansina, non? Porque, claro, tens que cumplir, tens que ir a todos, eh? non, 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 en tres días non dá moito tempo. Exactamente, ese é o problema. Entón, claro, se si queres ir a todos Realmente creo que fóramos a todos Si, sí, fuimos a todos E, bueno, máis ou menos fixemos unha puntuación O que nos pareceu a nós Creo que realmente é máis Por unha parte para nós é máis doado facer, como fan en outros sitios, pois a puntuación da xente que vai probando, vai catando, vai, bueno, puntuando, poñendo o seu e tendo a posibilidade de que lle toque un, bueno, pois un xamón, que, bueno, é máis que nada simbólico, o feito é, é, participar na puntuación, máis que o que facamos nos, que o que fan en, pois, nos, tanto en Bayona, como en Negrán, como en outros sitios. Mm, bueno, porque o facemos en agosto, non se fallen outras datas, eh, tamén tuvo as súas discusións, razonables eh, ainda que parece que é mellor faceron outras datas, tampouco é malo facer en verán. De feito, o ano pasado, pois tamén este comenzo así, digamos, titubeante, pero que resultou, bueno, polo que nos dicían os hosteleiros, resultou magnífico, é dicir, pois os que contaban con vender, pois eu que sei, unha perola de racións, pero resulta que venderon sete perolas de racións. Bueno, pois algo pasou, é dicir, dende logo, non sei se fomos a xente de sempre que estamos aquí, como se foi a xente, outra xente, pero dende logo, hubo un movimento non? Eh, cando hai ese movimento, pois parece que é lóxico que continúes con ele, ou decir, o movimento aí está. Aí, dende logo, temos un sermen, unha, unha, unha semente de que isto pode funcionar. E que a xente parece que lle gusta. Non? Entón, pois, bueno, pois, por eso estamos aquí. Bueno, vamos adecuándonos ou modificando, facendo como creemos que se debe facer, eh, non só pola organización que fai conjuntamente o Concello co a co Asociación de, de Empresarios, sino, bueno, pois, cos co propios locais. Pero bueno, o Xermen está aí en agosto, estas es fin de semana, pois é un fin de semana boa, ten o a ponte, hai moitos días festivos, bueno, ten esa parte boa, esa parte mala, pero bueno, o ano pasado que que a min, personalmente, casi me gustaba máis facela en outono, en primavera, pois había moita xente que dice, non, é que verar nos ates a xente aquí. Simplemente, pois, haberá xente que se desplace, pero xa tes, realmente, a xente xa está. Seguramente tes máis movimento. Bueno, a verdade é que ano pasado, a sensación que nos deu, ou polo que nos comentaban os hosteleiros, e que foi un éxito, pois, bueno, eso nos anima a seguir. Eh, bueno, eu remato, simplemente agradecendo a todo o mundo, non? Dende logo, eh, me gustaría, en primeiro lugar, agradecer o actual conde de Gondomar, pois que este aquí. encantado. A feito de que estes aquí, pois, isto é para Gondomar. Ti estás aquí altruistamente porque queres espero que disfrutes tamén das tapas, Bien. pero estás aquí por Gondomar, por os hosteleiros, por a por nós pois pues, axudando, pois pues, o cual é, é de agradecer, que simplemente pois, pues, bueno, por, por, porque me gusta e, e, bueno, tamén agradecer que o mellor ti nos agradeces a nós que lle poñamos o nome do teu bote pasado sí. ou de ti en este momento ou do teu bote pasado, realmente polo, é polo teu bote pasado, sí, pero, sí. pero bueno. Sí, sí. Pois pues, é de agradecer moito que estés aquí. Por suposto, a asociación Avalmi que se implique que crean este proxecto, con el, con esa excepción, os hosteleiros, non que, que bueno, que creen que isto que isto funciona e que para, realmente para é para eles e para todos, non é para eles, realmente a mellor aí indirecto poden ser os hosteleiros, pero indirecto somos todos, é todo Gondomar o que ten o retorno de, de, de unha realización, non? Por suposto, a concelleira e o concello de Gondomar, agradecer o concello, non sei se está moi ben pola miña parte, pero a concelleira pola súa labor que está aí implicada que que se move tal E eu creo que, como sempre, realmente o éxito disto non, non é que as tapas sean tan ricas ou menos ricas, senón o éxito está en vos. Non? Facemos isto para os medios de comunicación, non me cansarei de repetilo, pero efectivamente, se si isto sale publicado, se si se, se ve, se si tal, é como fai que a xente veña. É realmente, o, o, realmente o éxito casi está en vos. Agradecervos que estedes aquí, que o publiquedes, que fagades eco deste evento e, e bueno, que o pasemos moi ben, castapas. tapas. <laughs>